Que tal, saúdos? Detido un home por pegar e insultar a súa parella diante da súa filla menor en Pontevedra. Detido pola policía local un home de 38 anos o que se lle acusa dun delito de violencia de xénero. Ampliamos de contado, xusto despois dos titulares. O PSOE e o BNG non asistirán ao pleno extraordinario deste venres na Deputación de Pontevedra. Na sesión debaterase unha moción presentada polos populares que buscan, din, defender o Estado de Dereito e amosarse contrarios á corrupción que afecta a contorna do presidente Pedro Sánchez. Tamén reclamarán a convocatoria de eleccións xerais. A Confraría de Noia intensifica os traballos nos seus bancos marisqueiros para que estean nas mellores condicións para o inicio da vindeira campaña a finais do mes de setembro. Nas últimas semanas sementáronse máis de 2 millóns de unidades de molusco, a maioría delas de ameixa, procedentes do seu criadeiro do Freixo. Xa está aberto o prazo para presentar os proxectos candidatos á sexta convocatoria do Plan Social de ENCE. Nesta edición, a Pasteira destina 3 millóns de euros a este programa que busca impulsar proxectos que favorezan o desenvolvemento sostible e o benestar dos habitantes de Pontevedra, Marín e Poio. Sebastián Yatra e Camilo, pratos fortes da terceira edición do Costa Feira de Sanxenxo. O festival arranca o 29 de xullo, traendo ata o Parque de Nantes multitude de artistas. Por ali pasarán tamén ao longo deste verán Leiva, Manuel Carrasco, Guitarrica de la Fuente ou Café Quijano. Mais alá da parte musical, os promotores do evento salientan o impacto económico que ten o festival na economía da zona. E Boiro quenta motores para celebrar as súas festas de verán as máis madrugadoras da comarca do Barbanza. Desenvolveranse entre o 4 e o 9 de xullo e contarán coas mellores orquestras do país, así como tributos a bandas míticas e gran presenza de folclore e música tradicional. O actor Luis Zaera vai ser o encargado este ano de dar o pregón. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Detido un home por pegar e insultar a súa parella diante da súa filla menor de idade en Pontevedra. Os feitos producíronse este pasado domingo. O detido pola policía local é un home de 38 anos o que se lle acusa dun delito de violencia de xénero. Os axentes foron advertidos pola nai da vítima que chamou á central de comunicacións alertando de que a súa filla estaba a ser agredida pola súa parella. Cando a policía chegou ao domicilio familiar, no interior de vivenda só estaba o home. A muller marchara, pero foi localizada minutos despois por unha patrulla na contorna da residencia. Tras recoller as diferentes testemunhas, os axentes concluíron que os feitos se iniciaron cando a muller quixo coller en brazos a súa filla menor. Nese momento comezou unha discusión coa parella que rematou co home dando unha patada na perna á muller e insultándoa. O agresor foi detido, a filla quedou ao cuidado dun familiar e a vítima foi trasladada a un centro hospitalario para ser atendida das lesións. Xa saben que hai un número de teléfono ao que poden chamar se son vítimas da violencia de xénero, o 016, é un número de balde que non deixa pegada na factura, aínda que si é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. A Audiencia Provincial de Pontevedra arquiva calquera responsabilidade penal dos bombeiros e do Concello pontevedrés no incendio da antiga fábrica da Pontesa. Recordemos que no lume que se iniciou o 6 de novembro de 2022 e cuxa extinción se prolongou durante 21 días, morreu un traballador desa empresa. Nun auto previo, o xulgado de instrucción número 3 de Pontevedra, que instruiu a causa, xa acordara sobre ser a responsabilidade penal. Pero os recursos de Galigren, do Grupo Nogar e unha aseguradora levaron o caso ata a Audiencia Provincial, que agora desestima todos os recursos. Hoxe, o goberno local celebraba esta nova. Felicitou os bombeiros polo seu traballo e lembrou que a nave era ilegal e que a actividade que se realizaba nela non tiña ningún tipo de seguridade ou prevención de incendios. Así as cousas, continúa aberta a vía para reclamar a responsabilidade patrimonial por este lume con 3 reclamacións de Galigren, da súa aseguradora e de Ceferino Nogueira. A empresa reclama unha indemnización de 7 millóns de euros por danos e prexuizos.
Houbo xa un par de aseguradoras e familiares que se botaron fora da causa de responsabilidade patrimonial, pero tamén é certo que a empresa Galigraín e a súa aseguradora siguen reclamándolle, non me acordo se eran 7 millóns de euros, pero bueno, neste momento, como mínimo, máis dun millón de euros lle reclama de responsabilidade patrimonial ao Concello de Pontevedra, que non deixa de ser... non sei se que sorpresivo, me parece moi eufemístico, eu diría vergonzoso. Que sigan reclamando responsabilidade patrimonial o Concello cando foi o Concello quen apagou o incendio e evitou que fose a máis. O Partido Popular quedará só no pleno extraordinario convocado para este venres na Deputación de Pontevedra. Na sesión debaterase unha moción presentada polos populares que busca, din, defender o Estado de Dereito e contra a corrupción que afecta a contorna do presidente Pedro Sánchez. Tamén exixirán a disolución das Cortes e a convocatoria de eleccións xerais. Tras facer esta convocatoria, PSOE e BNG xa anunciaron que non van asistir. Dende as filas socialistas acusan o PP de facer un uso partidista da institución do pleno provincial, querendo montar un aquelarre para crear máis ruido en lugar de traballar pola provincia de Pontevedra. Aseguran ademais que o PSOE xa ten en marcha medidas para frear este tipo de comportamentos no seo do partido e recordan que o PP é a única formación política en toda España condenada como organización criminal. Pola súa banda, os nacionalistas consideran que o Partido Popular está a utilizar a institución provincial de xeito perverso, apropiándose políticamente da Deputación. Afean tamén dende o bloque que se convoque un pleno urxente e extraordinario para abordar este punto que, segundo aseguran, podería tratarse en todo caso nunha sesión ordinaria para evitar facer un uso indebido dos espazos e recursos públicos e evitar o pago da sesión aos deputados. E aínda da política, o PSOE de Rianxo denuncia a incapacidade do goberno local para elaborar e aprobar o orzamento deste 2025, ademais de supoñer o incumprimento do compromiso adquirido durante a campaña electoral para aplicar a relación de postos de traballo. Os socialistas advirten do caos que suporá traballar cun presuposto prorrogado, con partidas infravaloradas e sen capacidade para dar resposta ás necesidades reais do municipio. Consideran dende o PSDG que se trata dunha mostra máis da mala xestión económica por parte do goberno local, tendo como consecuencia directa que empresas, asociacións e entidades deportivas leven máis dun ano sen cobrar moitas das facturas que se lle adebedan. A este respecto, acusan o goberno de non facilitarlle a información sobre o estado real das contas que levan meses solicitando dende o Grupo Socialista. A Confraría de Noia intensifica os traballos nos seus bancos marisqueiros para que estean nas mellores condicións para o inicio da vindeira campaña que vai ser a finais do mes de setembro. Nas últimas semanas sementáronse máis de 2 millóns de unidades de molusco, a maioría delas de ameixa, procedentes do seu criadeiro do Freixo. Sementar para despois recoller, ese é o lema que promove a Confraría de Noia dende hai anos, co fin de mellorar a produtividade dos seus bancos marisqueiros. Para iso bota man do seu criadeiro do Freixo, de onde parten a totalidade das unidades de molusco que sementan nas súas concesións. Nas últimas semanas foron varias as sementeiras realizadas, na súa maioría de ameixa. Sembramos deste semilleiro 1 millón de babosas e máis 300.000 unidades de ameixa fina. A semana pasada sembramos 1 millón de ameixa xapónica. E, bueno, o que falamos, non? Este modelo de semilleiro sempre axuda a aumentar a produción dos bancos naturales. E, bueno, xa temos aquí moitísimas sementes, tanto da ameixa xapónica, fina e babosa. De xapónica debe haber 8 ou 10 millóns xa, para todo o verán sementando nos bancos naturales. E, bueno, canto máis sementenos, máis produción vai haber nos bancos que ten a Cofradía de Noia, non? Dende o Pósito séguese tamén coas limpezas e arados para que a cría asente mellor. Os traballos que estamos facendo para a próxima campaña xa están, bueno, quitando depredadores, xa se fixeron arados, está para oxigenar o terreno e a larva que filtre mellor nos bancos naturales, e, bueno, vamos seguir así hasta setembro, e bueno, seguiremos tamén, incluso sembramos 250 kilos de ameixa xapónica que se peja as valvas ao berrello, vai para a terra na pleamar, e os mariscadores da pé pois tamén sembraron aí no intermareal.
E xa que a mente posta na vindeira campaña, o patrón maior confía en mellorar os resultados das dúas últimas, debido fundamentalmente á mortaldade de marisco. Todo apunta a que sí, xa que nos bancos vese moito fitoplancton, o que en condicións normais propiciará un crecemento máis rápido do marisco. Vimos de dúas riadas fuertísimas, de hai 2 e 3 anos, e o ano pasado incluso, a campaña do ano pasado foi regular, xa se foi recuperando. Este ano está cheo os bancos de ameixa e berberecho. A ver se temos suerte, ven fitoplancton, ven nos destes no verán, crece iso todo e temos unha campaña boa porque estamos esperando. En marcha a sexta convocatoria do Plan Social de Ence. Xa está aberto o prazo para presentar os proxectos candidatos. Poderán facelo ata o vindeiro, 18 de xullo. Nesta edición, a Pasteira destina 3 millóns de euros ao programa que busca, segundo explican, impulsar proxectos que favorezan o desenvolvemento sostible e o benestar dos habitantes de Pontevedra, Poio e Marín. Ata o momento, o Plan Social xa apoiou máis de 1.400 iniciativas. Dende hoxe ata o vindeiro 18 de xullo está aberto o prazo de presentación de proxectos no marco do Plan Social Ence para este ano. Cun investimento de 3 millóns de euros, a iniciativa busca fomentar o desenvolvemento sostible e o benestar da contorna. En realidade pretende ser unha ferramenta de axuda continua, de colaboración activa co entorno, non? De aí que estea dividido nas áreas que está e cos importes que están, non? Isto parte, bueno, pois como non pode ser de outra maneira, pois do diálogo co entorno e parte, bueno, pois da experiencia que ano tras ano pois vimos agadando coas diferentes edicións do Plan Social, non? Esta é a sexta convocatoria. Dende a súa posta en marcha, o Plan Social apoiou máis de 1.400 proxectos dos concellos de Pontevedra, Marín e Poio, unha vez máis promovendo iniciativas do eido da inclusión social, a sostibilidade ambiental, a cultura, o emprendemento e o deporte. Vimos apoiando a cerca de 1.400 proxectos que son iniciativas orixinadas dende o centro da comunidade, que de alguma maneira reflexan o esforzo, a creatividade e o compromiso de todas as persoas que participaron en todos os proxectos que se desenvolveron neste plan dende o seu principio, non? Pois un compromiso co futuro de Pontevedra, de Marín e de Poio. Tanto a Xunta de Galicia como a propia empresa destacaron a importancia deste plan social, que 6 edicións despois está consolidado como unha das iniciativas sociais privadas máis relevantes do Estado. Si falamos do plan que temos en curso do ano 24, pois, bueno, os datos son que se recibiron alrededor de 500 solicitudes, que supuxo un incremento de máis do 30% da convocatoria anterior, e finalmente foron 286 proxectos os seleccionados como beneficiarios, non? Claro, o importe disponible é de 3 millóns de euros, non? Como máximo. Bueno, pois a verdade é que as peticións estiveron cerca dos 10 millóns de euros, non? O cual, pois, bueno, isto demostra que francamente, pois, si hai moitas ideas, hai moitos proxectos. Ence xera moita riqueza na comarca e o devolve, pois, tamén parte dos seus beneficios ao territorio, non? En forma deste plan social que ás veces, pois, tamén se transforman en novas oportunidades, non? Os interesados en presentar os seus proxectos poden facelo xa a través da web www.plansocialence.es. Neste portal tamén están dispoñibles as bases da convocatoria. E as instalacións do Campus Tecnolóxico de Cortizo, en Padrón, serán escenario este venres a partir das 7 da tarde da gala de entrega dos premios PEL que por sétima edición organiza a Deputación da Coruña. O acto servirá para recoñecer públicamente a contribución das empresas ao desenvolvemento económico sostible da provincia e permitirá ademais fomentar o contacto e o intercambio de experiencias entre as candidaturas participantes, que este ano suman un total de 127. A convocatoria, promovida polo organizador
organismo provincial, consolidas así como un dos principais recoñecementos ao emprendemento e a innovación empresarial de Galicia. Despois de valorar todas as propostas, mañá na propia gala daránse a coñecer os gañadores que optan a un total de 75.000 euros en premios. Como en edicións anteriores, as candidaturas vanse distribuir en 3 categorías: iniciativa emprendedora, traxectoria empresarial e proxección e innovación sostible. Ademais dos 3 premios principais de 20.000 euros cada un, concederánse tamén 3 accessits de 5.000 euros a empresas cunha especial relevancia e impacto no territorio. Un tatuador de Sanxenxo ofrece de balde a mulleres que sufriron cancro de mama a reconstruir as areolas ou a cubrir cicatrices con debuxos. Vemos máis deste proxecto logo da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Xunta lembra a importancia de protexerse fronte aos efectos do sol durante o verán. A conselleira de Medio Ambiente visitou este mediodía a praia de Aguete, en Marín. Dende ali, Ángeles Vázquez fixo varias recomendacións sobre a exposición solar. Co cal, vimos de un dos invernos máis chuviosos, a xente ten ansias de salir, quere disfrutar do sol, o sol é bo anímicamente para nós, é bo tamén porque nos dá vitamina D, preciso a natureza, pero despois hai outra serie de inconvintes e aí están os consellos de sanidade, non? Por un lado, disfrutemos do noso espacio, fagámolo ao aire libre, pero evitemos esas horas máis críticas. Evitando esas horas máis críticas, ao final, pois pasaremos un verán moito mellor nestes espacios que son auténticos e que tamén son únicos. Toda esta componente non é só vir as praias, participar deste maravilloso paisaxe, bañarte neses arenais, ter a posibilidade de ter socorristas, sino tamén ter un pouco de cabeza pola nosa parte e, sobre todo, para os nenos e nenas máis pequenos, pois certa protección. A conselleira puxo tamén en valor o esforzo que realiza Meteo Galicia para ofrecer unha detallada información sobre a radiación ultravioleta. Explicou que Galicia é unha das comunidades que lidera a monitorización desta radiación grazas aos 5 medidores do ente autonómico instalados en Ribadeo, Ferrol, Marín, Baiona e Cervantes. Os datos que recollen están a disposición da cidadanía a través da súa páxina web. A maiores, esta información complementase con modelos de previsión que indican a situación das praias en canto a medicións ultravioletas hora a hora para as diferentes localidades, tanto para o propio día como para os 2 días seguintes. Isto permite monitorizar de xeito completo a radiación ultravioleta, ofrecendo á cidadanía información de utilidade para coñecer a evolución do índice ao longo do día e saber cando a exposición é menos perigosa para a saúde. Cabe lembrar que Meteo Galicia está adherida ao programa de comunicación de risco neste eido da Organización Mundial da Saúde e da Organización Mundial de Meteoroloxía. Un tatuador de Sanxenxo ofrece a mulleres que sufriron cancro de mama a reconstruir as areolas ou a cubrir cicatrices con debuxos. Trátase dunha iniciativa totalmente de balde, coa que busca que as mulleres poidan recuperar a autoestima logo de pasar por esta doenza. Unha acción solidaria que serve tamén de homenaxe á súa avoa, que faleceu de cancro de mama. Diego leva máis dunha década traballando como tatuador profesional en distintas partes do mundo. Hai cousa dun ano abriu en Sanxenxo o seu estudo, dende onde impulsa unha iniciativa coa que ele está profundamente implicado. Axuda a mulleres que tiveron cancro de mama, que se someteron a mastectomía, a reconstruir as areolas ou cubrir cicatrices con tatuaxes. Hacer isto para estas mulleres é un compromiso moi grande, porque estás cambiando o seu estado de ánimo. Esa responsabilidade recae en ti. Entonces tes non obligación, pero sí tes esa responsabilidade e orgullo de facelo ben. A iniciativa ten en marcha agora en Sanxenxo, pero parte dunha experiencia que tivo en Alemaña, onde fixo o primeiro traballo destas características. O tema que cando fixen a esta muller, cando que o vei, esa muller cambioulle a cara totalmente. O sea, xa que chorou, pero marchou de ali feliz. Unha sensación que o levou a querer continuar por este camiño solidario. Di que a súa contribución a que as mulleres que sufriron cancro de mama recuperen a súa autoestima. Isto non é estético. O sea, penso que esta parte do tatuaje é totalmente psicológico.
O tema das aureolas, sí, porque hai mulleres que conservan as mamas, o mellor un trociño de pezón, e así vense ben facendo a reconstrucción. Pero hai outras que non teñen nada, e teñen unhas cicatrices moi grandes. Para unha muller é moi importante ese tema. Polo de agora, por este estudo xa pasaron 2 mulleres. El quere seguir ampliando esta iniciativa, polo que avanza que vai seguir dándolle difusión á proposta. Quédame pendiente visitar as asociacións de mulleres con cáncer de mama, os hospitales, as zonas de oncología, e darme a conocer, porque se non tiven máis é porque non me deu pa máis. E fai un chamamento a todas as mulleres que o precisen a que non dubiden en poñerse en contacto con el. Desde aquí invito que, por supuesto, que veñan sin ningún compromiso. Eu vou a dar o mellor de mí mismo e nunca vou cobrar por elo, e nunca vou deixar de facelo. É o meu graniño de arena para demostrarlle a esta sociedade egoísta e rápida que non te dá tempo a pensar a maneira de vida que tenemos, a pensarnos demais. Un traballo que, contanos Diego, serve tamén de homenaxe á súa avoa falecida de cancro de mama no 2003. Máis cousas, preto de 200 nenos participaron esta mañá no peche do programa Ludi Educa que promoven a Cruz Vermella e Gealsa en colaboración cos colexios de Boiro e A Pobra. Contaron nesta xornada festiva coa participación do divulgador Rogelio Santos, quen abordou a importancia de conservar o medio natural e promover unha economía sostible. O Pazo de Goiáns acolleu esta mañá unha xornada de convivencia como peche o programa Ludi Educa que promove a Asamblea Local de Cruz Vermella de Boiro e Gealsa en 8 colexios de Boiro e A Pobra. Preto de 200 rapaces de terceiro de primaria participaron neste programa de educación en valores que acadou xa a súa 12ª edición. O Ludi Educa é un proxecto de educación en valores que se leva a cabo en 8 centros educativos, 6 de Boiro e 2 de Pobra, vale desde fai 12 anos. Este proxecto está financiado por a empresa Gealsa e o que se fai en sesións que vamos ao cole cada mes e traballamos diversidade, traballamos medio ambiente, traballamos digamos educación en valores todo. A igualdade, a inclusión ou a conservación do medio natural conforman boa parte da programación destas sesións mensuais, nas que os escolares teñen oportunidade de incorporar estes valores á súa formación. E é verdade que estamos moi satisfeitos de como evoluciona este programa, porque vemos que cada vez máis os nenos e nenas son máis conscientes de que deben de cuidar este mundo no que vivimos, de que hai moitos perigos nas TIC, de que teñen que ser máis solidarios. Ese é, ao fin e ao cabo, a pretensión deste programa, educar en valores, acompañar nos colexios a esa educación máis reglada para dar outro tipo de formación que creemos que é necesario na sociedade. Durante a xornada de clausura, os participantes desenvolveron diversos xogos e actividades lúdicas e procedeuse ao fallo do concurso de debuxo sobre medio ambiente con Rogelio Santos como xuíz de excepción. E Poio presumiu hoxe de pequeguías turísticos. Trátase de rapazada do CEIB Isidora Riestra do municipio. Un grupo que, despois de 2 días de formación, xa está preparado para descubrir e amosar os tesouros do seu concello. Esta mañá ese grupo de 170 nenos e nenas achegáronse ata a contorna da Casa Consistorial. Ali atenderon persoalmente os peregrinos que fan as variantes do Xacobeo e coñeceron máis sobre o patrimonio local, como por exemplo o Mosteiro de Poio. O alumnado deu a benvida aos peregrinos con auga e froitas, selaron compostelas, deron indicacións e mesmo se interesaron polo lugar de orixe dos visitantes. A actividade xa comezou este mércores cando os alumnos e alumnas de quinto e sexto de educación primaria superaron unha xornada de formación na que recibiron coñecementos básicos sobre o fenómeno do turismo, os recursos turísticos que teñen no concello. O grupo foi recibido polo alcalde e outros membros do goberno local. Dentro de todas as actividades que fomos facendo, unha delas foi percorrer tamén as zonas cercanas ao centro e ver as señalizacións que estaban un pouco defectuosas e pedimos colaboración ao concello, os alumnos fixeron o seu escrito dicindo isto hai que melloralo e moi amablemente o concello participou con nós nesa recuperación de sinais e agora o colofón, digamos, desta actividade consistía en tamén poder contarnos coa credencial que fan aquí, que os rapaces veran como aquí no concello
acollidos, os peregrinos tamén son acollidos. Esta actividade nace deso, é dicir, dunha demanda do propio alumnado donde se pon en contacto coa Consellería de Turismo para a mellora da sinalización e a partir de aí pois nace esta xornada teórico-práctica donde os propios peques fan de pequeguías e o que fan é un pouco, pois primeiro houve un traballo teórico nas aulas en que consistía todo iso e despois pasamos ao traballo práctico que é aquí nunha xornada donde eles mesmos son os protagonistas, donde eles mesmos son os que sellan os peregrinos. O Concello de Ribeira asina un protocolo de colaboración co Consello da Cultura Galega. A primeira das actividades enmarcadas neste acordo será unha xornada sobre oficios do mar que se vai desenvolver o 3 de xullo na capital do Barbanza. O alcalde de Ribeira e a presidenta do Consello da Cultura Galega asinaban esta mañá o convenio que marcará o inicio dunha estreita colaboración que ten por obxectivo descentralizar as actividades que promove a entidade achegando a cultura a vilas como Ribeira. En Ribeira temos moi claro que queremos potenciar a lingua galega, a cultura e tamén facilitar xornadas formativas para toda a poboación dirixidas a toda a poboación independentemente da súa idade ou da súa formación académica. E sabemos que da man dunha institución tan prestixiosa como é o Consello da Cultura Galega vamos a poder acoller moitas máis actividades que relancen esa cultura propia do noso país. Acabamos de asinar un protocolo que ven a reforzar toda a programación cultural e formativa que fai o Concello de Ribeira, pero tamén temos que facer alianzas que permitan sumar sinerxías positivas para que Ribeira poida despuntar tamén tendo como motor dese desenvolvemento a propia cultura ou a lingua. A primeira actividade marcada nesta colaboración será unha xornada sobre cultura marítima dedicada aos oficios do mar, centrada nas redeiras e carpinteiros de Ribeira. Que será, parece que é posible que sexa o día 3 de xullo, por tanto dentro de nada, dedicado xustamente aos oficios do mar, poñendo acento este ano sobre todo nos carpinteiros de Ribeira e nas redeiras. Dous oficios do mar, a calquera que se lle presente os oficios do mar está pensando na pesca de altura, na pesca de baixura, no marisqueo, na acuicultura. Non, imos a dous dos aspectos que nos ligan cunha tradición centenaria, milenaria diría, pero que realmente están nun risco extremo, como pode ser a carpintería de Ribeira e as redeiras como apoio de redeiros, porque claro, dependendo do tipo de artes e depende tamén das localidades, ás veces está repartido entre colectivos masculinos e femininos, pero, bueno, ese mundo é o que nos trae aquí. Trátase da primeira das moitas actividades que o Consello achegará ata Ribeira dotándoa dunha extensa programación para potenciar a lingua e a cultura galegas, así como a recuperación do amplo patrimonio industrial relacionado co mar que salpica as costas do Barbanza. O Concello de Pontevedra felicita a autora Ledicia Costas pola concesión do Premio Barco de Vapor 2025. A escritora galega foi recibida esta mañá na alcaldía para celebrar este recoñecemento que conseguiu coa súa obra Feriópolis. A verdade é que me sinto moi apegada a Pontevedra, sempre fun super coidada aquí, tanto pola Festa dos Libros, como polo propio Salón do Libro, como polo propio Concello, e para min como autora é super importante que un concello como este que aposta dunha maneira tan directa pola lingua galega pois recoñeza e valore tamén un premio concedido máis alá das nosas fronteiras. O acto serviu para abrir boca de cara á vindeira Festa dos Libros que se celebrará na cidade entre o 4 e o 6 de xullo na Praza da Ferrería. Participarán 12 librerías da cidade, xa hai confirmada a asistencia de medio cento de autores e autoras. Haberá actividades moi variadas centradas na ilustración, faladoiros con xornalistas ou unha homenaxe ás protagonistas das letras galegas 2025. A programación inclúe tamén a entrega do Premio Pinto e Maragota, varios recitais poéticos e mesmo música en vivo cunha sorpresa dun grupo de Pontevedra. Sebastián Yatra e Camilo, pratos fortes da terceira edición do Costa Feira de Sanxenxo. O festival arrancará o 29 de xullo, traendo ata o Parque de Nantes multitude de artistas. Por ali pasarán tamén ao longo deste verán Leiva, Manuel Carrasco, Guitarrica de la Fuente ou Café Quijano. Mais alá da parte musical, os promotores do evento salientan o impacto económico que ten o festival na economía da zona.
Imaxes como estas volverán repetirse este verán en Sanxenxo. O Festival Costa Feira desembarca por terceiro ano consecutivo no Parque de Nantes, prometendo atraer a milleiros de amantes da música. Os promotores do evento falan xa dunha proposta consolidada que ven avalada pola ampla participación das dúas primeiras edicións. 3 años después podemos decir orgullosos que Costa Feira se ha consolidado como una cita imprescindible del verano en Galicia, pero también en toda España. Y la verdad es que no hay mejor sitio donde celebrarlo que aquí en Sanxenxo, el corazón de las Rías Baixas. En cada una de las 2 ediciones anteriores, que esta, como sabéis, es la tercera, nos han visitado 50.000 personas en cada edición. A edición deste ano contará con 2 artistas destacados do panorama internacional. Contaremos con 2 artistas latinos muy reconocidos actualmente, que también harán sus únicos conciertos con nosotros en Galicia, como son Camilo y Sebastián Yatra. Ale súmanse outros artistas como Leiva, Manuel Carrasco ou Guitarrica de la Fuente. Volveremos a contar con grandes artistas nacionales que además han publicado recientemente nuevos trabajos de estudio, como son Leiva, Manuel Carrasco, que hará su única fecha en Galicia con nosotros, Guitarrica de la Fuente, Café Quijano y Los Secretos. O Costa Feira botará a andar o 29 de xullo con Yatra. Os concertos iránse sucedendo ao longo do mes de agosto, converténdose nun reclamo tamén para aqueles que aposten por vir pasar o verán a comarca. Nese sentido, dende a organización salientan tamén o impacto que xera o festival na economía local. Costa Feira non é só un festival ou un ciclo de conciertos, sino que tamén é un motor económico e social para Sanxenxo, con máis de 200 empleos generados cada verano e un impacto directo tanto en hostelería, turismo y comercio local. Como sabéis, nuestro compromiso es total, por lo que este año volveremos a tener un 80% de proveedores y de empresas de la zona, como por ejemplo en la parte de food trucks, que contaremos con el 100% de empresas locales. Na presentación desta terceira edición, o alcalde de Sanxenxo felicitou a organización polo impulso a este proxecto. Telmo Martín avanza que chegou o momento de repensar a colaboración municipal á vista dos resultados. Yo creo que hay que darle una vuelta más en positivo, porque esto vino para quedarse, lo tenemos clarísimo, y Sanxenxo yo creo que el Festival Costa Feira marca lo que tiene que ser el destino Sanxenxo, que es calidad. Si no fuera calidad no tendrían éxito, no estarían invirtiendo e arriesgando el dinero que están arriesgando. Porque lembra o alcalde, o festival conta xa co patrocinio da Xunta, pero polo de agora non co do Concello. E Boiro quenta motores para celebrar as súas festas de verán, as máis madrugadoras da comarca do Barbanza. Desenvolveránse entre o 4 e o 9 de xullo e contarán coas mellores orquestras do país, así como tributos a bandas míticas e gran presenza de música tradicional. Tradición e modernidade conxugan o programa das festas de Boiro, que un ano máis presentan propostas para todos os públicos. As celebracións desenvolveránse entre o 4 e o 9 de xullo, 6 xornadas nas que a vila encherase de propostas tradicionais, tributos e orquestras punteiras en 3 escenarios distintos. As primeiras festas de verán grandes da comarca e que se van a celebrar entre o 4 e o 9 de xullo, dende o venres hasta o mércores da semana seguinte. Como me dicía a concelleira, é un programa de actividades que engloba propostas tradicionais con tributos e tamén con grandes orquestas, olvidarnos dos DJs e os gaiteiros que amenizan xa desde a primeira hora da mañá pois as nosas rúas, non? O pistoletazo de saída será o venres 4, co pregón dedicado á mocidade a cargo de Luís Zaera. E este ano pensamos un pouco nos máis xóvenes e denominamos o pregón Xóvenes Referentes do noso Concello. Escollemos unha pequena representación porque temos moitísimos artistas, persoas que destacan por moitísimos ámbitos no noso Concello, pero para poder estar ese día acompañándonos no pregón, intentamos buscar un pouquiño unha persoa de cada ámbito. Hai xente de ciencias, hai xente de arte, hai xente de música e hai xente de deporte. Intentamos que todos estuveran un pouquiño representados. E ese pregón estará dirixido por Luís Zaera e Iago, que é un rapaz emerxente, monologuista do noso Concello e que lle queremos dar esa oportunidade para que acompañe, que venda para apadriñar un novo proxecto do Concello de Boiro a Luís Zaera. O sábado será a xornada máis tradicional, coa recreación da Malla do Centeo, e o domingo terá lugar o gran espectáculo piromusical que contará este ano coa actuación de Fran Sieira. No apartado musical destacan orquestras como París de Noia e Panorama, así como tributos a bandas e artistas míticos como U2 ou Joaquín Sabina. Dende o Concello destacaron a colaboración neste programa da Asociación Cultural As Peñas, que como en anos anteriores organiza a Remember Fest e o Día das Peñas na Cachada.
Máis cousas, xa está aberta ao público a exposición do Mundial Multiesport en Pontevedra. Trátase dunha gran carpa instalada na avenida de Montero Ríos que servirá para expoñer numerosos produtos relacionados co evento en particular e co mundo do triatlón en xeral. Tamén funcionará como punto informativo principal e como espazo de rexistro pros deportistas. De feito, os case 4.000 participantes deberán pasar por este punto para recoller o seu equipamento e a mochila. Nesta expo tamén teñen o seu espazo os departamentos de turismo do Concello, da Deputación, da Xunta e da Mancomunidade do Salnés, ademais da área de sostibilidade do evento. Non falta a gastronomía, representada por un stand da feira Etiqueta Negra. Estes postos conviven con outros de tendas locais dedicadas ao mundo do deporte, dende roupa e equipamento, pasando por axencias de viaxes deportivos ata nutrición deportiva. Hai 34 tendas de 24 empresas diferentes que son tanto de Galiza como do resto do Estado como de todo o mundo, non? Están tamén representadas as dúas cidades que van a recibir que van a celebrar as series mundiais no 27, por un lado Edmond, e por outro lado Abu Dhabi, que van a facer o Multiesport 2026. Esta é unha zona, digamos, de recepción de todos os triatletas, porque aquí se fai o rexistro dos que participan tanto en élite como en grupos de idade, e é un espacio de convivencia para todos os triatletas nun sitio céntrico da cidade. A Pobra será escenario este vindeiro sábado da primeira edición do torneo Fútbol 11 Ría de Arousa de fútbol feminino. A cita, que vai reunir no campo municipal de Cadreche a un total de 9 equipos de toda Galicia, está organizada de forma conxunta polo Puebla Club de Fútbol e o Atlético Arousana. As instalacións do campo municipal de Cadreche acollerán este vindeiro sábado a partir das 9:30 da mañá e durante toda a xornada a primeira edición do torneo Fútbol 11 Ría de Arousa de fútbol femenino. A cita, organizada de xeito conxunto polo Puebla Club de Fútbol e o Atlético Arousana, reunirá un total de 9 equipos de categoría cadete de toda Galicia. No grupo A, Escuela de Fútbol Femenino son Noia Portos Apostoli, a Sociedade Deportiva Ordes, da Asociación Deportiva Nicarariense, o Xuventú de Aguiño e o Atlético Arousana. No grupo B, iría o Sardama Club de Fútbol, o Sporting Cambre, o Sporting San Mateo e Caldas Club de Fútbol. Isto é partidos de 25 minutos a reloj corrido e seguramente a final se xoguen 2 tempos de 15 minutos cun descanso de 5 minutos. Dende as dúas entidades organizadoras destacaron tamén a importancia deste torneo, o primeiro de fútbol feminino que se celebra na comarca. Inda que nós agora no Puebla Fútbol Club non temos un equipo femenino como tal, levamos moitos anos con nenas xogando no noso club, nas distintas categorías. Hubo anos onde tuvemos hasta 10 xogadoras, pero a historia do Puebla é moi longa e resulta que na temporada 10-11, no 2011, tuvemos un equipo feminino competindo na segunda autonómica. Nosotros estamos encantadas de poder seguir fomentando el fútbol femenino. Este año es nuestro 30 aniversario y la verdad es que estábamos un poco, en tema de torneos no estábamos muy puestos al día y con esta propuesta que nos hicieron estamos encantados. Para leválo adiante, a organización conta co apoio do propio Concello, de onde destacaron a importancia deste tipo de actividades que serven de promoción para o deporte feminino. Felicitar aos clubs por esta iniciativa. Desde logo, desde o Concello estamos moi ilusionados sempre por este tipo de actividades, non? Que se faga ademais agora este primeiro torneo de fútbol femenino, pois é algo do que nos congratulamos, porque, o fútbol femenino é algo que efectivamente faltaba bastante en esta zona. Non sei exactamente, como decía Nelson fai un pouco, creo que só estaba o club de Aguiño. Dende a organización do torneo quixeron agradecer tamén a colaboración das distintas empresas que colaboran coa iniciativa, que nace coa idea de darlle continuidade en vindeiros anos.
E para rematar falamos de básquet. Boiro volverá a ser un verán máis a sede do campus do Obradoiro. A actividade desenvolvida polo clube santiagués en colaboración co Concello e o patrocinio de Gealsa desenvolverase a vindeira semana do 23 ao 27 de xuño. Está destinada esta iniciativa a rapaces e rapazas nados entre 2007 e 2019 e vaise desenvolver en xornada de mañá e tarde de 9 a 1:30 e de 4 a 7 no Polideportivo de Santa Baia. Durante 5 días os rapaces participantes poderán desfrutar do baloncesto nun ambiente divertido e educativo con adestramentos adaptados a cada idade, adestradores cualificados e a posibilidade de compartir pista con xogadores do primeiro equipo do clube. Pois así marchamos, agora de contadiño chega o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola e a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.